Un mozo de 24 anos, natural da Pobra, Ricardo Lorenzo Neira, perdía a vida esta pasada fin de semana na madrugada do sábado ao domingo nun accidente de estrada na rúa principal de Boiro, na AC305, a escasos metros das coñecidas como curvas de Goiáns. Por razóns que polo de agora se descoñecen, o turismo que conducía e do que era o único ocupante saíuse pola marxe contraria da vía, colidindo contra a barreira de seguridade e un poste de alumeado público, quedando suxeito ademais contra un árbore, o que impediu que o vehículo caise ao río. Esta circunstancia e o feito de que a vítima quedara atrapado complicou ademais o rescate. Sí, un traballo complicado pola situación onde estaba, de como quedou o vehículo, como quedou atrapada a persoa e sobre todo evitar que o vehículo se fora polo terraplén, pola pendiente que había. E tamén, posteriormente, a que se produxera o levantamento do cadáver, tínhamos que proceder á limpeza da estrada, tarefas que duraron ata as 12 da mañá aproximadamente, e durante ese tempo estivo a estrada AC305, o seu paso pola rúa principal de Boiro, o camiño de Taragoña, máis ou menos a altura de Goiáns, pois estivo cortada. Ademais dos bombeiros de Boiro e Ribeira e persoal sanitario do 061, ata o lugar do sinistro achegáronse numerosos medios de emerxencias, entre eles a Policía Local e a Garda Civil de Tráfico, así como voluntarios de Protección Civil.